Promoción de ascenso en la penúltima jornada de Liga. Fixo tarde, pero a tempo, gracias a un final espectacular con 4 victorias consecutivas. Por un problema en una portería, retrasouse o inicio do último partido na Malata. Enfrontamento galego entre o Racing e o Celta B. Diferentes objetivos e os dous pendentes dos seus rivais directos. Os ferrolans non quixeron depender de outros e no minuto 10 adiantáronse con gol de la Matina. O francés foi o xogador determinante do partido, aínda que non celebrou os seus tantos. Tralo primeiro, pegou con outro balón no poste. En o minuto 21, ergueu dos seus asentos ao público da Malata. Recibiu de Queco Piña, percorreu todo o campo sorteando os rivais e chegou con folgos para definir. O noveno gol da temporada de la Matina pechou o marcador co 0-2. Na segunda parte o partido perdeu intensidade e máis cando os dous equipos sufriron cada en súa expulsión. A 10 minutos pro final o Celta B xa coñeceu os resultados dos seus rivais e malia a derrota festexou a permanencia en segunda B. O Racing tamén celebrou a súa clasificación contra reloxo para a fase de ascenso. O primeiro rival a bater vai no coñecer no sorteo das 4 desta tarde. Sairá entre o Huesca, o Burgos ou o Linares.